Agora vos vou a falar, vamos a facer unha especie de previa do Caudal Fest. A ver o que aguanto falando, porque me noto a voz que xa, despois de 2 horiñas casi por aquí en directo, pois xa a voz está un pouco tomadiña, pero quero falarvos do Caudal Fest, que se celebra este fin de semana en Lugo, nesa maravillosa cidade de Lugo, que merece moitísima pena e na cal hai moito talento, porque hai talento moi bo. E ademais hai un festival no cal, oxalá, ter visto ou poder ver máis presencia luguesa, máis presencia galega, pero, bueno, temos aí a Berta Franklin, temos a Javi Chabela, temos a Escuchando Elefantes, temos a Berto, temos a Galician Army, bueno, oxalá ver moito máis, pero bueno, este é o cartel deste ano para que saibades o Caudal Fest este ano por fin, a min prefiro que faga isto, que se centre en música indie, que se centre máis en música que vaya toda dentro dunha liña, mola moito, máis alá de que gusten ou non gusten os artistas, mola moito ver en Galicia un festival que non sexa un Morriña Fest ou un Son do Camiño, no sentido de que, oye, hai un festival como Resurrection que é puro rock, puro heavy, e mola poder ver un festival no que todos os grupos estén enmarcados, dentro da categoría de indie, e ver ademais a cousiñas novas como Natalia Lacunza, 21 ou Belén Aguilera, que non son tan habituais nos nosos festivales aquí en Galicia, e oye, poder velos, a verdade é que está bastante guai. Todavía quedan abonos á venta, e o venres 15 e o sábado 16, esta mesma semana, en setembro. Vamos a ver os horarios porque, bueno, bastante correctos os horarios, teño que dicir, creo que son bastante guais. Só hai unha cousa que cambiaría, pero bueno, comeza o venres con Escuchando Elefantes, 5:30, Javi Chapela, Miss Cafeína, Chico da Tina. Por certo, xente, por favor, mira, última incorporación ao cartel de do Caudal Fest, isto de aquí, Chico da Tina, non coñecía, ven de Portugal, e cuidado, mira, vou a poñer porque estou absolutamente en bucle con Chico da Tina. Tem drip. Não troco o skate por nenhuma hoe. Backside 50 e 5-0. Meu irmão viu-me sacar switch backside flip e gritou wow. Isso foi dope. Ganda talk, palminhas meu bro. Volve a cabeza cando escoitei. Eu vin que anunciaban a Chico da Tina como última incorporación. Dixen, que carallo é isto? E o puxen, e teño moitísimas ganas, moito hype por poder ver isto en directo, porque non sei, píntame moi guai, píntame moi guai. Eles falam mal, mas eu até gosto. Estou sempre de férias, para mim é sempre agosto. O teu sucesso atrás do sol oposto. Olha bem para a minha cara, pagas para me ver ao vivo. Mano, tenho tanta guita comigo, é dinheiro limpo, sem recibo. Eu não brinco, sem recibo, tá bonito, 5-4. Mano, amigo, não mano, mano, amigo, não mano, mano, amigo, tá bem. 9-6-7-7, tira, mete, transferências. Esquece, não desconto lambões, jornamento, ladrões, salgado, valente e muitos deviam. Tá na Paris e não estão. Dicía que mola moito Chico da Tina, e que levo estes días, eu sempre me poño antes dos festivales as playlists oficiales que hai do festival para repasarme as cancións máis míticas, polo menos dos grupos que participan, e neste caso, esta semana, únicamente estou en bucle con Chico da Tina e con 21. O sea, prácticamente non escoitei nada máis do resto. Pero bueno, como dicía, Escuchando Elefantes, 5:30 a 6:15, Javi Chapela 6:15 a 7, Miss Cafeína de 7 a 8, Chico da Tina de 8 a 9 menos cuarto, Dani Fernández 9 menos cuarto a 10 menos cuarto, Berto, oye, aplauso para o Caudal Fest, porque unha das apostas galegas que hai no festival é Berto, e oye, o poñen a unha hora potente antes de Vetusta Morla, e está guai que esté esa hora, e que lle dan boa presencia,
Despois, Vetusta Morla ás 11 menos 20 ata as 12:10. A continuación, Belén Aguilera 12:10 a 1:10. Teño moitísimas ganas de poder ver a Belén Aguilera. Teño moitísimas ganas de poder escoitala en directo. Tamén teño ganas de escoitar a Lala Love You, que van a estar de 1:10 a 2:10. E o peche, os mitiquísimos e coñecidísimos, creo que por todos, Serial Killers, que pecharán o festival de 2:10 a 3. Teño ganas, xente, de poder que publiquen o mapa do recinto, que todavía non o puxeron, porque nunha rolda de prensa de presentación a semana pasada anunciaron que o recinto iba a ser un pouco máis grande. De feito, falan de 30.000 personas entre os 2 días de festival. Teño ganas de ver como van a poñer. Espero e desexo que manteñan o do ano pasado, que o ano pasado tiñan 2 escenarios, un enfrente ao outro, e era moi guai porque non se molestaban entre eles. Ti podías estar nun mentras ensayaban no outro, escoitabas perfectamente, non te molestaban. Tamén podías estar guardando en certa maneira sitio nun dos escenarios e ao mesmo tempo disfrutar de quen estaba tocando no outro, porque o escoitabas guai e podías velo en condicións. E unha cousa que sí que espero que pase neste Caudal Fest, unha das cousas malas que tivo o ano pasado foi o feito de que as barras, e Rubiño Ran, que anda por aquí, non sei se sigue, as barras foron escasas, sobre todo o primeiro día. Formáronse moitas colas e hai xente que perdeu concertos por estar pedindo de beber. As food trucks tamén eran escasas, sí que é certo que deixaban entrar comida, o cal espero que manteñan este ano, porque ao final é un punto bastante importante. E espero tamén que este ano melloren un pouco a entrada do festival, que o ano pasado sí que fora tamén un pouco caótica, e espero que nese aspecto mellore moito o festival. E despois, segundo día, sábado 16, sábado ultra potente, porque xente, empeza Eva McBeal, Hawaiano, Eva McBeal de 6 menos cuarto a 6:30, Hawaiano de 6:30 a 7:10, Natera Lacunza de 7:10 a 8, Berta Franklin de 8 a 9 menos 20, Sidoní de 9 menos 20 a 10 menos 20, 21, que por favor, xente, mira, de 21 vamos a escoitar algo de canción. O sea, vou poñer algo máis de algún, pero de 21 tenemos que poñer, porque 21 teño moitas ganas de poder ver o seu concerto, porque, joder, 21 fan cousas así. Me gustaría tener un plan, robar yo al banco para variar y huir contigo de madrugada. Cambiar el piso que te alquiló el nepo baby que lo heredó por una vida junto a la playa. Dime tan solo que lo intentabas. E teño moitas ganas de velos en directo. Teño moitas ganas, moitísimas ganas. Pero bueno, máis alá deso, o sábado continúa con Leiva de 11 menos 20 a 12:10. Leiva, que xa o vin no Son do Camiño este ano, e xa vos dixen que foi para min un dos concertos máis guapos do festival. Despois, Jacob Portoni, que quizáis sexa o que menos me chama a atención do sábado, de 12:10 a 1. E despois, xente, por favor, é que como se entende que o sábado vaya a ver isto en directo? O sea, como se entende que por fin poida ver en directo a esta xente que me flipa dunha maneira absolutamente increíble? Por favor. Ojete calor. Gente, ojete calor. No sabría si llevarte a un botellón, no sabría si llevarte a Benidorm con los yayos.
Cuando hiciste la primera comunión, parecías Baby Jane en camisón. É que creo que vai a ser posiblemente dos... si los voy a ver, lo voy a gozar, me los voy a meter por el culo, hijo de la gran Babrique, a un ritmo increíble. O sea, me van a flipar. Vai a ser un momento do festival. O sea, teño unhas ganas loquísimas de poñerme a cantar esto en directo. Porque eres viejo, ven. Eres viejo, ven. Eres viejo, ven. Tú eres viejo, ven. Nah, de locos. O sea, de absolutamente locos. Vai a ser, é que o peche para min non ten sentido, porque o peche de 1 a 2 o GT Calor e despois de 2 a 3 e cuarto, e que cuidado, Galician Army van a facer 1 hora e cuarto de peche. Os meus queridos Galician Army van a facer 1 hora e cuarto de peche despois de todo este puto día, o sábado, para poñer o Caudal Fest a bailar. Espero que queda xente. A min teríame molado, teño que dicir, teríame molado que actuase en Galician Army antes que o GT Calor. Teríame molado moito, porque a min oxalá para Galician Army estivese a querocheo, e se o GT Calor fosen o peche de festival, Galician Army ian a ter moita xente, pero bueno, confío en que a xente quede para a festa que van a montar Galician Army, que aparte xogan a mitad en casa, son, por así decirlo, son lucenses e xogan en casa, entón espero e desexo que teñan xente e pode estar guai. Despois, cousiñas máis do festival que vos quero contar. Hai isto de aquí o sábado a 16, de 12 a 2, que eu creo que vou intentar ir, que hai unha visita guiada feita por Guido Guía, polo señor Guido, que tamén estivo por aquí pola Canle fai uns meses, non sei se vos lembraredes, que vai a facer unha visita guiada polos grafitis, por todo a arte que hai, valga a redundancia, visita guiada arte na rúa, vai ensinar a arte que hai nas rúas lucenses, actividade gratuita que é unha forma de que, bueno, pois pola mañán do festival, o sábado, que non hai nada, pois a xente que estemos ali, a xente que está no camping, a xente que está pois disfrutando, ten opción, e creo que pode ser unha cousa boa. Tamén, importante, vai haber buses lanzaderas dende o festival á Praza de Bretaña, dende o venres e sábado, de 4:30 a 4 da mañán, cada 15 minutos, o cal está guai porque o recinto do festival está lonxe da cidade, é unha tirada bastante interesante, dan chuvia, ademais, dan bastante chuvia, e, oye, ter a opción dos buses gratuitos é un punto moi importante para o festival. E despois tamén teñen onde hai unha publicación con eso, porque hai teñen camping, teñen zona de descanso, que o ano pasado non a tiñan, e, oye, un festival sen zona de descanso é unha puta mierda, e Lugo, que ten un problema grande de poucos hoteles e poucos sitios onde dormir, pois favorecer a que a xente poida ir a dormir no camping, pois pareceme absolutamente perfecto. Di Volk, vémonos ao mediodía. Espero e desexo que sí, Volk, espero e desexo que sí. Meu irmán non vai estar, entón preciso compañía para non sentirme solo en Lugo. Preciso compañía. E nada máis. No, eu vou dormir no piso do meu irmán. Eu durmo no piso do meu irmán, son sibarita. Moita zona de descanso. Vale, se queredes, todavía hai entradas á venta, tamén na página web, tedes entradas á venta por 69 €, bonito número, tedes entradas á venta,
tes entradas para o camping. Son 45 euros para 2 personas, vale? 22,50. Bueno, precio bastante asequible. Espero que o terreo este guai. E este un pouco que vos espera no Caudal Fest. Deixo vos a web, pois a quen ten dúbidas e quere saber cousiñas do festival. Eu creo que vai estar moi guai, a verdade, eu creo que pode estar moi guai. Xa digo, creo que é un cartel que ten cousas moi interesantes. Si, seino, me diredes vos, é que Vetusta Morla están en todos os putos festivales, Leiva están en todos os putos festivales, Dani Fernández, non sei que. Xa, xente, por suposto, pero temos a Javi Chapela, a Escuchando Elefantes, a Chico da Tina, a Berto, a Lala Love You, temos a Natalia Lacunza, a 21, a Berta Franklin, a Eva McBeal, a Galician Army, que non están en tantos festivales, bueno, Galician Army sí, pero non están en tantos sitios, e tamén son disfrutones, e oye, Vetusta Morla ou Leiva ou Sidoní son cousa que ides a disfrutar e gozar a un nivel impresionante. E por que non? Ademais, os fans do indie reclamábamos e necesitábamos un festival como este. Punto e pelota. E non hai máis que falar. Así que, xente, se queredes gozar e disfrutar de boa música, dun ambiente guai e dunha cidade que, oye, está ben cando estou eu presente, de Lugo, Caudal Fest, 15, 16 de setembro, esta semana, entradas á venta todavía, e, oye, a disfrutar e gozar de boa música, joder, claro que sí.